Bo día a todos e a todos. Imos dar comenzo a este pleno extraordinario de 13 de maio de 2024 con 4 puntos na orde do día. Primer punto, sorteo dos membros das mesas electorais con motivo das eleccións de diputados e deputadas ao Parlamento Europeo do 9 de 6 de 2024. Pasamos entón ao punto número 2. Aprobación se procede do expediente de modificación de crédito 9/2024, subexpediente 07/2024 de transferencia de crédito. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Bo día a todas e a todos. Como xa se informou na comisión extraordinaria e co fin de incrementar determinadas partidas orzamentarias coa minoración de créditos en aplicacións do orzamento 2024, como son de transferencias de Administración Xeral da Comunidade Autónoma e a transferencia de entidades locales de mancomunidades, que se estiman reducibles en perturbación dos servizos municipais e despois de ser aprobado por dita comisión, propónse a este pleno que polo mesmo se dictamine favorablemente. Gracias. Partido Popular. A ver. Perdón. Bo día. Bueno, nos é que non podemos salir máis do noso asombro, non? Estamos no mes de maio. Xa vamos a deixar un lado as excusas, as mentiras, que dende parte do Goberno, mentiras, porque está grabado. Señora concelleira, cando vamos a ter os orzamentos? Os estamos rematando. Setembro do ano 2023, outubro, novembro, dicembro, enero, xaneiro, febreiro, e estamos chegando ao mes de xuño. Acabamos de ter un pleno
fai nada. Non fai nin 13 días no que vostedes levaban modificacións de créditos, que son as que lle permite a lei facer nas xuntas de goberno, e non estamos atopando que vostedes están gobernando a golpe de modificación de créditos sin absoluta ninguna explicación, ou con unhas explicacións bastante débiles, porque non teñen ninguna justificación. A única é que están mal xestionando os cartos de todos os veciños e as veciñas de Fene e por eso teñen que facer estas cousas. Realmente vostedes teñen pensado facer algo na área económica? Usted decía outro día, non, xa estamos traballando na mellora e na xestión. Bueno, medidas, a día de hoxe non as sabemos. Moito sí coa cabeza, moito boas palabras, pero nada de nada. Mire, aínda a día de hoxe non entendemos por que traen vostedes esta modificación de crédito. Non entendemos. Podemos, bueno, nas nosas mentes cortas, porque para vostedes seremos xente corta, non? Porque parece que é o que están pretendendo coa súa xestión e coa súa actuación. Entendemos que ustedes non teñen cartos nesta partida, na saneamento, abastecemento e distribución de auga, estudios e padrón, e por eso teñen que facer aí un incremento. Pero que descoñecemos é se dentro de 2 meses nos vamos a topar con unha modificación de crédito que traerán ustedes ao pleno para incrementar as partidas que a día de hoxe aminoran, porque están vostedes así. Outro día decía unha palabra que é o de trileros, pero non o digo ofendéndose, o digo por cambiando os cartos dun lado para outro. Porque iso que vemos, as modificacións de crédito, quitan dun lado, meten do outro. Mira, fai 3 meses traían vostedes na Xunta de Goberno unha modificación de crédito na que disminuían a partida orzamentaria da parte dos soldos da área de administración, perdón, de servicios sociais. E outro día disminuían as axudas de emerxencia social para incrementar esas mesmas partidas que 2 meses antes ustedes aminoraran. E iso, lles digo eu, que dentro... Resulta que na partida, explíquenos vostede por que pode aminorar a partida 320.045.000 e a de transferencia de Administración Xeral da Comunidade Autónoma, e por que pode aminorar as transferencias ás administracións locais. Explíquenos por que pode aminoralas. Explíquenos se dentro de 2 meses, 3 meses, 4 meses, 5 meses, se vostedes non teñen orzamento, porque todo parece que vai camiño deso, non porque non lle cheguen nin a aprobar o pleno, porque son incapaces de traelo ou de facer un documento de orzamento deste Concello. Explíquenos se non vai a necesitar incrementar, porque o que estamos vendo nas distintas resolucións da alcaldía é exactamente eso. Quitamos de aquí, volvemos a poñer arriba, abaixo, mentre yo permiten, non teñen que traer o pleno, e isto xa é unha... Convénzanos de que polo menos deixemos pasar esta modificación de crédito, porque realmente non entendemos nada. O único que entendemos que está gobernando vostedes a golpe de mata, porque se incrementa esta partida. A mí non me venga dicindo vostede o que dixe na comisión, porque, mire, sinceramente, na comisión estivemos e as súas explicacións pouco nada valeron. Gracias. Grazas. Partido Socialista. Bo día. Primeiro de nada, queríamos disculpar a ausencia de Joaquín, que non pode asistir hoxe. Nosotros ímonos a abster, o Grupo Socialista vai a abster, sin embargo, coincidimos co sentir do Grupo Popular. Cando vamos a ter orzamentos? Porque estamos vendo como pleno tras pleno se nos trae modificación de crédito tras modificación de crédito. E isto se tería evitado se tivésemos uns orzamentos en tempo e forma. Gracias. Grupo Mixto, Esquerda Unida, alguna intervención? No. Ten a palabra a concelleira. Bueno, en principio, como fan referente á comisión, evidentemente, eu din a explicación que, en principio, considerei oportuna, pero tanto por ambos partidos, tanto para o Grupo Popular como o PSOE, non fixeron máis preguntas de ningún tipo, dixeron que se abstivean para o pleno. Evidentemente, sí que lles podo dicir que non é certo, non? Que se abstiveron para o pleno. En canto ao que falan dos orzamentos, sí que é certo que por parte de cada concellaría se chegou a determinar os destinos que entendían que en cada concellería iban a afrontar no exercicio. Pero non soamente é necesario saber os gastos, sino tamén os ingresos que imos ter. E creo que é unha explicación continua
non soamente aquí nas comisións e nos plenos, sino tamén fora dos mesmos. Son coñecedores da situación que hai en canto aos ingresos do Concello e non se pode facer unhos orzamentos cunha previsión real, o sea, se non temos unha previsión real de ingresos. Sí que decirlles que se están tomando medidas, como lles veño dicindo sempre, pero as cousas de Palacio van despacio, que para normalizar esta situación, de feito, a semana pasada, cando tivemos a comisión, eu tamén tiña pensado ir a esta reunión, pero non puiden, e foi tanto o alcalde como a miña compañeira, foron a ter unha reunión á Diputación para obter a solución máis favorable para afrontar esta situación. E nada máis, eu penso que en cuanto a estas partidas, no que respecta ao que son os gastos, temos plena confianza no que é o traballo da intervención, que en base a unhas cantidades que anteriormente teñan un importe moito máis elevado, e despois, por exemplo, da reunión da Mancomunidade que trasladan a información do que vai a supor, pois se pode facer esa reducción do importe. As cantidades concretas, ahora mesmo non llas podo decir, pero sen ningún problema, despois lle traslado a cantidad inicial que había, que non sei se eran cento e pico, bueno, non quero mentir, pero era unha cantidad considerable e se pode minorar nos 50.000 euros. Bueno, si máis ou menos en ese sentido comentar que tanto a primeira partida é por un importe inferior do que se tiña previsto no orzamento do 22 das escolas infantís, sobran eses cartos, se poden quitar, e a segunda é porque xa temos a liquidación po 24 da Mancomunidade. Por unhas subvencións que se percibiron o ano pasado, pois se reducen 70.000 euros esa partida da Mancomunidade. Entón van a sobrar non 50, sino 70. Pero, bueno, xa o comentaba a concelleira. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular? Bueno, pois gracias, alcalde, por aclaralo, porque por parte da Concellería xa o mirarei, xa lle direi, pero non o podo asegurar, porque a pregunta era moi concreta. O acaba de decir o alcalde, esperemos que este no certo, non vai haber, os orzamentos non os vai haber, pero non porque o Partido Socialista non os vai apoiar, así de claro, non porque o Partido Socialista non os vaya a apoiar, senón porque vostedes van a ser incapaces de traer aquí un orzamento, un documento de orzamento. Mire, señora concelleira, non nos vacile máis. Non nos veña vostede con que non teñen previsión dos ingresos. Primeiro, porque estamos no mes de maio e a previsión dos ingresos a teñen. Outra cousa que a vostedes non lle guste. E segundo, porque a vostedes as previsións danlle igual. Sabes por que lle dan igual? Porque vostedes tiñan unha previsión de gastos e os incrementaron en máis de 2 millóns de euros. Dígame vostede que máis lle dá as previsións que poidan facer nun papel. O papel o aguanta todo. O Partido Socialista, pois os terá que apoiar ou non. O papel o aguanta todo. E a ustedes, o que poñen os papéis, lles importa ben pouco, e máis en materia económica, o que estamos falando agora mesmo. Entonces, recoñezan a súa ineptitude e póñanse a traballar. E en cuanto ás medidas, que reitera, usted o único que reitera é que están tomando medidas, pero a día de hoxe, e tamén é certo que este non é o pleno para falar disto, son os plenos ordinarios, pero vostede nunca nos contesta. Cales son as medidas que están vostedes a adoptar? En 15 días volvemos ter un pleno ordinario. Teremos unha comisión que xa lle adianto. Os grupos municipais da oposición non lle teñen por que preguntar na comisión informativa. É potestativo. O órgano que resolve e que toma as decisións é os plenos. E máis, lle podemos votar a favor nunha comisión ou incluso en contra e no pleno votarlle o sentido contrario, que realmente ese acordo o que ten plena eficacia é executable. Entonces, xa lle deixamos deberes,
Yo reiteramos, por favor, na próxima comisión informativa, ou se queren no próximo pleno ordinario, díganos exactamente as medidas que están a adoptar para solucionar esta nefasta situación económica. O Partido Popular lle vai a votar en contra desta modificación de crédito. E xa lle adiantamos, non estiren moito do chicle, porque o mellor o que hoxe é a abstención, mañán se lle volve tamén en contra. Gracias. Alguna intervención máis? Nada. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase o punto. Pasamos ao punto número 3. A aprobación se procede á proposta de modificación do anexo 1 das bases de execución do orzamento do exercicio prorrogado do 2024 relativo ás subvencións nominativas. Ten a palabra a Consellería de Facenda. Pois a modificación proposta ten como finalidade dar cobertura á concesión de subvencións nominativas a distintas entidades. Segundo o informe de intervención, existe crédito adecuado e suficiente para facer fronte ao gasto proposto tras a tramitación do expediente de transferencia de crédito 8/2024 e o incremento no importe das subvencións nominativas 2024 respecto ao orzamento 2022 é de 26.100 euros, co seguinte detalle. Na parte de cultura son 2.800 euros de incremento, sendo 600 respecto ao ano 2023, para a adaptación das nominativas das asociacións O Pote, a Liga de Amigos de Barallobre e o CPS en comparación coas outras sociedades. En ensino son 2.000 euros de incremento, en que se incrementan con respecto ao 2023 1.000 euros para normalizar a axuda que se fai ao IES polo concurso Hiperbaric. En promoción económica, con respecto ao 2022, foron 13.800 euros de incremento, pero con respecto ao 2023, asígnase unha nova de 3.000 euros á Asociación Perla Mural FES. Con respecto a Benestar, son 10.500 euros de incremento desde 2022. En seguridade, se disminúen 3.000 euros por dificultades de xustificacións. Propónse a este pleno que se ditamine favorablemente a proposta de modificación do anexo 1 das bases de execución das nominativas. Gracias. Partido Popular. Bo día. Bueno, nosotros reiteramos o que xa dixemos na comisión, pero evidentemente o dito na comisión non obvia que en este pleno sigamos dicindo o mismo, non? E seguimos dicindo o mismo porque creo que nosotros, a proposta creo que non foi ditaminada favorablemente, porque votou en contra Partido Socialista e Partido Popular. Pero, bueno, ven aquí ao pleno e as consideracións siguen sendo as mismas. Creíamos que esa emenda estaba ben e estaba ben articulada e non supoñía tampouco un incremento, me parece que eran 5.200 euros, en concreto para 4 subvencións nominativas que considerábamos que había que apoiar. Xa dixemos as razóns de por que había que apoialas. O CMI, porque para allé leva tempo sin incrementarse, sempre íbamos incrementando algo. A cofradía, porque no seu momento quedou sin unha subvención nominativa de 8.000 euros e hoxe en día está facendo unha promoción moi importante de todos os produtos por moitos sitios de España e conviña apoiala económicamente. O Perla Mural FES, igualmente, pola razón que dixemos, o ano que ven vai a ser apoteósico, quero dicir, hai que estar preparados e que, por tanto, en fin, a fama mundial que tuvo a violinista vai a chegar o ano que ven e moita xente vai a vir a Fene e, por tanto, hai que ter preparado un evento de boa forma. E máis, aprobamos unha moción en ese sentido e, por tanto, máis que xustificado. E logo, despois, polo tema das panés, por a labor social que veñen facendo. Vostedes non son sensibles a todo isto e, bueno, como non son sensibles, nosotros veremos o que facemos. Partido Socialista. A emenda do Grupo Municipal do PSOE, que se adiantou en comisión informativa,
entendíamos que se deberían aumentar algunhas subvencións a entidades singulares de recoñecido prestixio e beneficio para toda a sociedade fenesa. Queremos insistir nos argumentos que se daban para aumentar estas nominativas. O CMI Unidade de Fene convoca o premio Poeta Parallé, que ten un recoñecemento... Perdón un momentinho, María. Presentades outra vez a emenda ao pleno, Sí, entendo. Vale, sí. correcto. Ten un recoñecemento a nivel nacional que pon o nome de Fene en todos os círculos culturais nacionais. Pedimos que se aumente só 400 euros, pasando de 3.600 a 4.000. A Confraría Santiago Apóstol de Barallobre merece unha especial atención apoiar un sector primario. A Confradía de Barallobre é un pilar fundamental da economía local, xerando emprego e riqueza en Fene, pero ademais ten unha responsabilidade social e ambiental que cumpren cun amplo programa de actividades. Ademais de promover prácticas de pesca responsable, difunden en todo o territorio nacional a excelencia e trazabilidade do seu produto, dando a coñecer a este concello como subministrador de marisco de calidade en toda España. Como fixeron no Fórum Gastronómico da Coruña, no Salón Gourmés de Madrid, no Seafood Global de Barcelona ou esta fin de semana na Feira Expo Vacacións de Bilbao. Non só dan a coñecer o seu produto, senón que son embaixadores de Fene ali onde van. E tamén teñen entre os seus obxectivos a educación ambiental, con programas de visitas de escolares para sensibilizar a sociedade na protección dos ecosistemas mariños. Pedimos un aumento de 2.000 euros, pasando de 8.000 a 10.000. A Asociación per la Mural FES, como recordaba o Grupo Popular, hai poucos días se aprobou unha moción neste mesmo espazo cos votos a favor do BNG, do PP e a abstención de Esquerda Unida para poñer en valor a cultura urbana e os murais como expresión artística e turística do Concello de Fene. Se o pasado ano esta entidade recibiu 3.000 euros en vista do sucedido nesta primeira edición, consideramos que polo menos se debería duplicar. E por qué? Fene conseguiu ser noticia en medios de todo o mundo, porque os murais... Un dos murais conseguiu un premio internacional moi relevante e que foi destacado por todos os medios. Se facemos unha busca en internet poñendo a violonchelista de Fene, aparecen máis de 5.000 resultados nos que se menciona o premio e o nome de Fene ben destacado. Entre eses resultados, ademais de todos os medios locais e autonómicos, incluso nacionais, aparecen Antena 3, El Español, 20 Minutos, Telediarios de Televisión Española, La Sexta, Euronews, Público, La Vanguardia, Telecinco, etcétera, etcétera. Incluso medios internacionais, como Los Periodistas de México ou a web de viaxes de National Geographic. Foi un impacto mediático que puso o nome de Fene no mapa do mundo e está valorado en millóns de euros. Millóns. Nunca un investimento tan pequeno por parte deste Concello tivo un maior retorno. Insistimos en que se aumente a 6.000 euros. Aspaneps é unha entidade sen ánimo de lucro instalada no Concello de Fene desde hai varias décadas. Realiza un labor formativo e educativo esencial, pois se ocupa de persoas adultas con discapacidade intelectual ou de desenvolvemento, que sen esta entidade seguramente estarían excluídas do sistema. Toda a axuda que reciba sería pouca, pero consideramos que se debería incrementar cando menos de 6.800 a 8.000. Consideramos que non é en total unha cantidade excesiva, son 6.600 euros de incremento, polo que pedimos ao Goberno Municipal do Bloque e de Esquerda Unida que as incrementen. Gracias. Esquerda Unida. Bo día a todos e a todas. Bueno, nos mantemos o que comentamos na comisión, non é falta de sensibilidade, porque se vamos a falar de sensibilidade, bueno, o Partido Popular non é unha das súas, precisamente das súas virtudes. Pero, en calquera caso, a nós nos sigue parecendo discriminatorio con o resto das entidades. Hai entidades que traballan todo o ano, o comentei outro día na comisión, ven facendo rifas, ven facendo outro tipo de actividades para poder recaudar cartos. E, bueno, pois non é o caso, por exemplo, nin do Perla Mural Fest, nin da cofradía, nin de todo isto. Entón, a nós nos parece, non é pola cuantía económica,
que se fala de incrementar, senón porque nos parece totalmente discriminatorio. E no caso do premio Pérez Parallé, bueno, pois é curioso que agora o Partido Popular lle interese tanto aumentar a partida cando durante Podo seguir? Cando durante moito tempo mantiveron unha única cuantía aí e se foi incrementando cando chegou un goberno de esquerdas. Entón, a nós nos sigue parecendo discriminatorio, polo tanto, non estamos de acordo coa emenda que se plantexa e nos vamos a posicionarnos pola proposta do Goberno. Gracias. Concelleira. Bueno, creo que se falou largo entendido na comisión, o tempo que durou o demostra. Dende o Goberno xa decimos que non temos ningún problema en sentarnos e estudiar todas as modificacións das nominativas que temos ou as que poidan xurdir. Pero quen falou coas sociedades é o Goberno. Evidentemente, o Goberno non pode asumir máis do 50% do gasto que ten a actividade, menos meternos a organizar algo que é das distintas sociedades. Sí que me chama a atención o feito de que aumentemos o premio, o que di o Grupo Popular, de que aumentemos o premio Pérez Parallé, cando no 2015 o Partido Popular saca unha nominativa de 1.000 euros, despois o Goberno, diríxase ao Boletín Oficial da provincia, que é onde saen publicadas, e despois o Goberno do Bloque sube esa cantidade, cando volve a estar o Grupo Popular, pois volven a repetir sin haber ningún aumento. Pasamos dos 1.000 euros aos 3.600 euros, que é unha cantidade que evidentemente subiu. Con respecto a, por concretar o mellor algo, a primeira nominativa que se lle dá, ou que se lle va a dar ao Perla Moral Fest, son 3.000 euros. Está falado, e máis falado, como dixen antes, na comisión con bastante tempo, de que evidentemente as nominativas se dan, pero hai que ter en conta que hai máis sociedades, hai máis entidades no Concello, non soamente unha entidade que, falando con eles, estaba suficientemente cuberto nas situacións e coa previsión que hai tanto para este ano como para o ano que ven. Penso que xa está máis que xustificado na comisión e me remito ao que decimos. Nós non vamos a impoñer a unha organización o que ten que facer nin como ten que facer. Senón, evidentemente, sería o Concello que pasaría a organizar a actividade. Gracias. Me gustaría tamén facer un pouquiño, facer un pequeno comentario ao respecto de todas estas, desta moción e da proposta que fai o Goberno. En primeiro lugar, comentar que, como dixo a concelleira, nosotros en este caso falamos con, se non con todas, con casi todas as sociedades que van en esta relación, non? E dentro do Goberno, pois hai, lóxicamente, cada sociedade, se alguén vai xunto deles e lle di, se en vez de darche 10, che dou 20, lóxicamente as sociedades din que sí, é normal, non? Eles, sempre que poidan xustificar gastos, e a maior parte deles, seguro que poden xustificar eso e moito máis, non? Que ocorre? Que normalmente, pois, tes conversas con eles e temos xa unha maneira máis ou menos de traballar, onde non somente teñen as subvencións, senón que en moitas ocasións fan actividades co propio Concello, en donde o Concello fai aportacións de cartos ou lles paga unha factura porque nos fan unhas axendas ou por co cal, eso é un pouco, xa se ten falado con as sociedades, non? Entón, claro, canto máis lle podamos dar, perfecto, pero tamén hai unha cousa que é o sentido común que nos fai, como decía a concelleira, temos que mirar non só por 1, 2, 3, 4 ou 5, senón por todas as sociedades do Concello, non? Entón,
Nós, en este sentido, comentaban tamén, facía o voceiro do Partido Popular mención á cofradía e o esforzo que estaban facendo. Sí, pois ese esforzo que estaban facendo a cofradía, precisamente, lle podo garantizar de que dende este goberno se traballou moito, moito para que a cofradía poida estar agora, como ben sabe, do mando vicepresidente da Deputación, en todos esos eventos nos que está a cofradía, senón seguramente non poderían estar ali. Entón, como estamos falando, vamos a aplicar un pouquiño, intentamos aplicar un pouquiño de sentido común e moitas veces intentamos tamén traballar fora do Concello para que as sociedades que están aquí teñan maiores axudas, como pode ocurrir tamén co Perla Mural Fest. E o Perla Mural Fest, o ano pasado, imagino que foi un erro, pero o ano pasado non percibiu ningunha subvención o Perla Mural Fest. Efectivamente, este ano vai unha subvención de 3.000 euros porque vai ocurrir o mesmo que ocurre con todas as sociedades e con todas as actividades que se fan no Concello, que o Concello ano pasado non tuvo subvención, pero sí apoiou, e apoiou moitísimo, e iso en aquel momento foi recoñecido pola asociación, o esforzo que se fixo des parte do Concello por sacar eso adiante, non? Agora hai esta subvención de 3.000 euros, pero volvemos ao de sempre. Sabemos que isto despois vai a repercutir con traballos do Concello que van a ser a maiores, non? E se non hai novedades, me parece que xa incluso hai xestión feita por parte da Concelleira que en 2 anos, cando estas asociacións teñen 2 anos, xa se poden pedir as subvencións por parte da Deputación para murais, co cal no ano seguinte vai ter unha importante, a xestión está realizada, unha importante axuda tamén non só do Concello, é un pouquiño xestionar tamén as axudas que se poden sacar desde outros lados e que o Concello este aí detrás tamén, non? Tampouco intentemos o mellor morrer de éxito, que o mellor as cousas non son como estamos todos, eu creo que máis do que se volcou, e me imagino que todos os concelleiros e concelleiras que hai aquí votamos para que o mural fora o gañador e probablemente máis de un dispositivo. Quero decir, en ese sentido, pois o esforzo se fixa. Pola miña parte, pouco máis, decir que, bueno, me parece que iba a decir se hai unha segunda intervención á propia concelleira, pero que isto vaya hoxe adiante non quere decir que non estemos en disposición de que nas próximas semanas volver sobre este asunto e intentar, bueno, pois, subir algo máis. Pero, bueno, pola miña parte, nada máis, a voceira do Partido Popular. Bueno, da intervención tanto da concelleira como do señor alcalde entendemos que o goberno se reuniu con as asociacións e con distintas organizacións destes eventos e que lle manifestaron que estaban de acordo con estes importes, non? Entonces, esta proposta que nos trae o Grupo Socialista, coa cual concordamos e que tampouco supón unha subida moi elevada, pois é máis que aceptable. Isto nos gusta porque este é un pleno, non é unha comisión, está quedando a ser gravada e nese sentido ustedes veñen aquí como voceiros e intermediarios entre o goberno, o sea, entre o Concello e os cartos municipais e as distintas asociacións. Entonces, ante iso e ante esa manifestación, o Partido Popular solamente lle vos pode decir o seu justo, o meu contento. Se todos están contentos, pois tenemos que decir pa diante, tenemos que fiarnos da vosa palabra, da palabra do goberno. Eso por un lado. Despois, señor alcalde, no, mire, acaba de dicir vostede agora, e entonces, dentro de 2 anos xa poden acceder ás subvencións da Diputación, como si son da Xunta de Galicia, como si son dos concellos limítrofes. Usted ten que apoiar o goberno. É moi fácil porse a remar cando xa están cen na barca, pero o importante dos gobernos é saber valorar, interpretar e apoiar. Non é algo polo que se caracterice o goberno do Bloque Nacionalista Galego. Cando digo do goberno do Nacionalista Galego, quero dicir o Grupo Mixto a rebufo do tal. Non hai iniciativa, non hai aportacións, non hai nada. E ustedes, con Mural Fest, fixeron un apoio casi nulo. E non me gusta nun punto que é unha subvención nominativa non que hai tantas entidades nin asociacións, pero referirse a unha en concreto, como fai a voceira do Grupo Mixto. Outros venden rifas, outros venden tal, outros venden cual. Mire, cada un fai o que estime pertinente, pero que sí que está claro que esta foi unha proposta que por parte do Goberno Municipal pouco nada de apoio tivo. Que ustedes o votaron desde 2 dispositivos, igual desde 15. Eu non vou a mentir, eu votei desde 1,
Pero bueno, igual vostede estuvo todo o día dándolle que che pego ali en distintos ordenadores. Perfecto. Pero eso fai usted a título personal. Ou puxo a todo o personal do Concello a votar. No, eso fai usted como persona, non como alcalde. Se usted como alcalde o que está a facer por unha asociación, apague e vámonos. Porque eso non é o que se pide aquí. Pero bueno, ustedes, reiteramos, falaron con esta asociación, ustedes entende, dice a vostede, a ver se non vamos a morrer de éxito. E por que non? Todo o que seña éxito, benvenido sexa para o noso Concello. Vostedes van a dar banderados da cultura, etcétera, etcétera, tracatrá, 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 e non. É unha vez. Cando as cousas funcionen, aí están vostedes. Bueno, inda bo, non son túzaros. Inda cando as cousas van tal, inda van a rebufo. Isto no tema cultural, porque podemos falar do tema deportivo. Despois decirlle a señora concelleira do Grupo Mixto, leva vostede aquí desde o ano 11, 4 anos menos que eu. É vostede tan torpe digo torpe porque non creo que usted seña mentirosa, porque usted sempre di a verdade. Leva un pleno... Mire, acaba de decir o tema ahora vou o premio de Pérez para ayer. Mire, por favor, leva en 15 minutos media dúcia de insultos. No, podemos baixar o tono. Para nada. Se a usted lle chaman torpe, a usted non lle vai a gustar. Pois procuren non facer eso cos demais. Pois retiro o tema de torpe. Vale. Por que minte a señora concelleira do Grupo Mixto? Mire, decía vostede, o premio Pérez Parallé leva desde o ano 87 celebrándose. O Partido Popular non gobernaba neste Concello. Foi hasta o ano 11, cando vostede tomou posesión como concelleira na oposición. A primeira vez que se dota económicamente o premio Pérez Parallé foi co goberno do Partido Popular. Ese que vostede di que non ten sensibilidade coa cultura. Ese que vostede di que non ten sensibilidade ninguna. Previamente, neste goberno, gobernou o Bloque Nacionalista Galego e gobernou o Partido Socialista durante 4 anos, co Bloque Nacionalista Galego. O premio Pérez Parallé se dotou económicamente nos anos do goberno do Partido Popular. É evidente que se no ano 15 entra outro goberno, os que lle establezcan unha suba señan o posterior goberno. Neso coincidirá con nós, non, señora concelleira? É que é increíble, xente que leva aquí perpetuidade e que diga eso. E nós entendemos que é un premio que agora mismo sí que se debe de establecer unha subida, porque desde hai moito tempo non se lle está a establecer, e cada vez con máis motivo. Sí, a subida está aquí no papel, evidentemente, pero que é un premio que é merecedor dunha subida maior, porque todos somos coñecedores que antes as distintas asociacións e sociedades que levaban subvencións nominativas a maiores se podía asumir algún tipo de servicio ou algún tipo de factura. Non, señor alcalde? Yo acabo de preguntar. Nas asociacións... Se vostede me pregunta, e eu quero que lle contente, é que está mentindo, porque está falando de que non se subiu, ainda se subiu no último orzamento. Pero o último orzamento do ano 22. Sí, en o 23 pasaron... Estamos no ano 24. En o ano 23 volveuse a subir a 3.600. Mira, mire, non é certo... Centre un pouquiño. Non, mire, non é certo, non está vostede... Mire, eu lle estou facendo ahora mismo unha pregunta. Primeiro, subvención nominativa económica ao premio Pérez Parallé, Partido Popular. Quen lle subiu foi o goberno municipal do Bloque Nacionalista co Grupo Mixto e co Partido Socialista. Quen lle volveu a subir foi o Partido Popular con Somos Fene. Neso coincidiremos todos, non? Eso é así, está aí publicado. Vale, seguinte pregunta. Somos todos conscientes que antes, fai tempo, cando unha asociación ou entidade levaba unha subvención nominativa, o goberno tamén podía asumir algún tipo de factura de servicios. En eso estamos todos de acordo. Véase dunha maneira e de outra. Pero a día de hoxe non. Non hai máis que ver os informes de intervención basados na legalidade e na aplicación da lei. Por eso mismo, en determinados eventos, como é este, necesitamos subir esa partida. E por eso nos apoyamos esa enmenda, que, por certo, hasta onde entendemos que o Goberno a rexeita outra vez, non pola intervención da concelleira e do señor alcalde. E despois da intervención da señora concelleira se nos di que non pode subvencionar máis do 50% das actividades que están a realizar as asociacións e as entidades. Vale, podemos concordar con iso, pero que a subvención das PANEPs engloba un importe moi superior
de 13.000 euros. Partido Socialista. Ben, desde o Grupo Socialista queremos sumarnos á advertencia que efectúa a intervención no seu informe sobre este punto, no que alerta ao Concello que debe dar cumprimento recollido na Lei 38/2003 de 17 de novembro xeral de subvencións. Esta lei insta a elaborar un plan estratégico de subvencións e a establecer unhas bases reguladoras de concesión de subvencións. Como entendemos que este Concello non dispón de plan nin de bases, queremos que nos explique os criterios que seguiron á hora de concesión destas subvencións. Como seleccionaron as entidades beneficiarias e como valoraron os importes a dar a cada unha delas. Porque isto pode ser unha guía para os próximos anos. Isto pode ser tamén un exercicio de transparencia para saber en que se gasta o diñeiro e como. Damos por sentado que estamos de acordo en que o Concello apoia as entidades locais e as iniciativas veciñais que contribúen ao fortalecemento da comunidade. E nos gustaría saber que o Goberno municipal nos explicase os motivos que levaron a que se incrementasen as subvencións das entidades seguintes. Neste sentido, tamén saber os criterios que manexa o Goberno para a concesión de axudas. A OPOTE pasou de 1.000 a 1.200 euros para a Festa da Menxa. O CPS de San Valentín de 1.000 a 1.200 para a Festa do Langostino. A Liga de Amigos de Barallobre de 1.000 a 1.200 para a Romaría do Camiñante. A incorporación do IES de Fene con 1.000 euros para Hiperbaric. E tamén queríamos que nos explicasen por que desapareceron as axudas que ano pasado se concederon a Dignidad con 2.000 euros e por Máis Vida a Carreira da Muller con 1.000 euros. Dado o nulo talante negociador deste goberno de Bloque Esquerda Unida, o noso voto vai ser en contra desta proposta. Tamén quixéramos poñer de relevo a contradición existente entre os socios deste grupo de goberno. Porque se a concelleira do Bloque di que non se vai dicir ás organizacións como facer o seu traballo, polo seu lado, a voceira do grupo municipal de Esquerda Unida susire que vendan rifas. Entón, en que quedamos? Se van a meter na organización das asociacións ou non? E tamén gustaríanos que o grupo de goberno fose un pouco máis coherente, porque se a concelleira di que se falaron con todas as entidades, o alcalde acaba de dicir que se falaron con case todas. Son todas ou son case todas? Grupo Mixto Esquerda Unida. Bueno, vamos a empezar por esta última parte. Vamos a ver. Cando eu falo, dou esa suxerencia de vender rifas, como poido decir, pois non sei, organizar unha cea, vender certo tipo de artículos como poden ser camisetas, o que sexa. Quero dicir, non é algo que eu lle estea suxerindo a ningunha entidade, é algo que comento porque vexo que hai entidades que si fan cousas ao longo do ano sin que ninguén lles faga esa suxerencia nin desde o Concello nin de ningún partido político, polo menos dende a nosa organización, pero que é como unha cuestión, é como decir, non vamos a esperar que o Concello non lo facilite todo, non lo faga todo, senón que nós teremos que facer algunha cousa tamén ao longo do ano. O sea, non é que eu fale coas entidades e lles ande suxerindo que vendan rifas, vamos, de ningunha das maneiras. E despois, bueno, con respecto ao Partido Popular, bueno, mire, xa non vou entrar en debates porque isto é un desgaste emocional que non ten recorrido ningún, pero hai unha cousa que sí lle quero aclarar. Cando vostede di que eu dixen que o PP non tiña sensibilidade coa cultura, non, perdón, non dixen eso, eu dixen que o Partido Popular non podería falar de sensibilidade, non me refiro só á cultura, me refiro á cultura, ao ensino, á sanidade, á vivenda, a todo eso, me refiro a sensibilidade en xeral. E despois, co tema dos insultos, pois mire, teña cuidado, porque ainda que os diga vostede con moi boa vontade, non vai a ser que logo se atope con que alguén lle pida a súa reprobación ou a súa dimisión por andar insultando, cando moitas veces non son insultos, se vostede sabe ler, non hai insulto, hai sentimento, vale? Entón, a ver se temos comprensión lectora e sabemos distinguir entre o que é un insulto e o que é a manifestación dun sentimento persoal
que teñen certas cousas, vale? Entón, teña cuidado, eu non lle vou a ter en conta, porque, bueno, decía a miña nai, as cousas tómanse de quen veñen, non lle vou a ter en conta, pero, bueno, teña cuidado para futuras ocasións, porque, bueno, igual nos podemos atopar en algunha situación que non lle guste. Concelleira de Facenda. Bueno, a ver, eu penso que se ten falado nas comisións, nos plenos, de todo o que saía ahora mismo, sobre todo o que falou a portavoz do Partido Socialista. Primeiro, decir que as nominativas empezan a otorgarse no 2010 porque había unha sobrecarga nas contas daquelas entidades cun evento en concreto que tiñan. Entón, se fai esas nominativas. Despois, a partir do 2015, que é o que consta das nominativas, sí que podemos decir que o Premio Pérez Parallé, por exemplo, ten unha dotación, como dixen antes, de 1.000 euros, a asignatura das nominativas das bases era do Partido Popular, e foron de 1.000 euros. O ano seguinte, do bloque, foron 2.000 euros. O ano seguinte, sigue o bloque, 2.500 euros. O ano seguinte, o Partido Popular repite 2.500, non sube. E despois, outra vez o bloque, sube a 3.000. Estamos xa en 3.600. Non diga que non se foi subindo. Onde non se subiu, o mellor foi aí, que quedamos estancados nos 2.500, que non sei a razón de por que non se subiría se vostedes din que teñen que ir incrementando. Igual, puntualmente non se poido, pero bueno, contradice o que dicen vostedes de que non estamos subindo. Sí que se subiu. Cando gobernou o bloque sí que se subiu. Con respecto ao Perla Mural Fest, repito, estivo moi falado non soamente na comisión, sino o que dixen coa asociación. Se plantexou o ano pasado a situación que había, que se iba a intentar facer unha nominativa para que eso quedara no tempo que perdurara, con unha certa responsabilidade por parte deles, porque o mellor, o digo sen problemas, o Concello, o mellor nos quedamos en paredes, se facemos todo o primeiro ano, metemos 10 murais, despois xa non temos máis paredes que poñer. Vale, teño unha nominativa de 3.000 euros, pero ten o apoio do traballo que ten dende a Concellería de Servicios, e este ano a maiores teñen un grupo de música. Penso que o Concello está colaborando coa entidade. Este ano vai ser, por lo que me transmiten, moito máis llamativo. Xa ten outra aportación, outra actuación que non vai supoñer cartos económicamente. De feito, aí tamén está colaborando o Concello. Entón, non digan que non se lle está dando despois do bombo que tivo. Sí que va a ter repercusión, e repito, teñen un grupo de música para este ano. E o ano que ven terán as axudas e terán esta nominativa, que a idea da nominativa é mantela para esa axuda. O que non vamos a facer é centrarnos solamente nunha sociedade. Todas as sociedades do Concello teñen a súa importancia, en un momento determinado teñen a súa repercusión, e o Concello apoia en todo momento. Non hai cabida a decir que o Concello non está apoiando a asociación. Sí, se fala con todas, pero con algunhas en concreto se determinou o tema, como decía o alcalde, a cantidade que vai na nominativa, porque na nominativa non é para o funcionamento da entidade, porque senón, volvemos, organizaría o Concello. Hai entidades que evidentemente hai gastos de funcionamento que onde poden recuperar para os seus beneficios, bueno, beneficios non, para cubrir os seus gastos nas de concorrencia. Entón, penso que está bastante explicado. Quedou dúas, bueno, solamente a título, máis que nada, por unha intervención un pouquinho a título persoal, de comentar que persoalmente o alcalde pode facer moitos apoios, tamén o alcalde persoalmente, pero tamén como representante estuvo en todas as actividades
que realizou Perla Muras Fes o ano pasado, que non todos os concelleiros e concelleiras que estamos aquí estuveron apoiando, tamén yo podo decir, e sabe usted perfectamente. Entón, por eso yo digo. Pero aparte, eu, cando me refiro a iso, me refiro ao Concello. O Concello non é o alcalde. Se vostede colle, vai agora un ano que atrás, agosto do ano pasado, verá que desde o Concello, o que falamos das votacións e do apoio, todas as redes sociais, absolutamente todas do Concello, estuveron máis dun mes volcadas no Perla Mural Fest e no apoio ao mural para que a xente votara. Non é unha cousa persoal do alcalde. Non sei se comentar as que non van este ano, por que non van este ano. Tamén hai explicación, tamén se falou con elas, vamos. Mira, no tema de, por exemplo, por máis vida que non levaron e que non poideron xustificala. Entón, xa eles mesmos non siga adiante. Por outro lado, no que vemos deste ano, o incremento que vedes aí en cultura de 600 euros era, como decía, para estas asociacións que en comparación co resto das asociacións tiñan 200 euros de diferencia, se lle subiu de 1.000 a 1.200. En canto á dignidade, pois eran unhas actividades que facían para o Concello, pero que xa non as fan. E despois, por outro lado, decir tamén, que se me esquecía, pero penso que tamén o comentei na comisión, que por parte de turismo, tan pronto comece o que teñamos a técnica na oficina de turismo, se vai mirar de poder mirar a posibilidade de facer rutas ou que eles mesmos como técnicos e coñecedores en cuanto ao que é turismo, pois teñan a facer a promoción do que os murais. Nada máis. Bueno, se lles parece, pasamos a... Sí. Bueno, nos unha última intervención para indicar o sentido do voto do Partido Popular e unha breve explicación de por que vai a ser así. Pese a que nos estamos de acordo con esas emendas plantexadas polo Partido Socialista e as vemos máis que xustificables e máis co despilfarro económico que está facendo desde este goberno, e porque casi non supoñen absolutamente nada. Tamén entendemos que a paralización desta tramitación deste expediente suporía un perxuízo á maioría das sociedades. Eso é o primeiro argumento. Despois o segundo, non é necesario que o señor alcalde nos explique o que é unha nominativa, porque creo que a capacidade que engloban os concelleiros da oposición nominativa nominal, o sea, o propio nome indica, dunha actividade en concreto. Hasta aí chegamos, non? Pero, bueno, agradecemos as súas explicacións e, por eso, a xustificación do voto tamén nunha explicación que nos daban vostedes, que falaron con todas as entidades e que todas están totalmente de acordo con estes incrementos. Como nós non falamos con todas, entendemos que están totalmente de acordo en isto e, entonces, como lle decíamos ao principio, o seu gusto, o noso contento, pero lamentamos que isto realmente non vai a ser así. O Partido Popular vai a abster e rogándolle ao Goberno municipal que teña en conta as indicacións que se lle fan hoxe, pois non podemos esquecer que este expediente se trae a unha comisión extraordinaria, en vez de levála a unha modificación ordinaria, despois de falar cos distintas formacións e grupos, como se fixo sempre, e un pleno tamén ordinario, en tempo e forma, aínda que desta maneira tamén o permita a lei. Gracias. Non sei se hai algunha outra intervención. Pasamos á votación, entón. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase este punto. Pasamos ao punto seguinte, que é previa ratificación da súa inclusión na orde do día. A aprobación se procede da aceptación da proposta de resolución definitiva do director xeral da EPE, Instituto para a Diversificación e Aforro da Enerxía, o EDAE, pola que se aproba a concesión dunha axuda ao Concello de Fene dentro da primeira convocatoria do programa de axuda para proxectos singulares para a renovación das instalacións de alumeado exterior municipal. En este caso temos que votar previa ratificación, tamén comentar que se trae a este pleno porque saiu publicada hai 7 días, 8 días despois das comisións a concesión definitiva e temos un prazo de días hábiles para
prestar conformidade á subvención, polo tanto temos que facelo rápido, non? Entón, se lles parece, votamos a inclusión na orden do día. Votos a favor de inclusión? Bueno, queríamos decir unha cousiña, Isto na Xunta de Voceiros xa o tiñan ustedes aprobado, que non lo deu conta vostede. E foi un pleno ordinario. E veu a Comisión Extraordinaria de Facenda do outro día. Claro, por eso, a Comisión Extraordinaria de Facenda, xa sabíamos, pero por eso... No, no pleno ordinario non estaba aínda aprobada. Tiñamos a provisional. Saleu publicado a definitiva, non sei se foi o día 4, foi despois do pleno. O día seguinte do pleno foi cando se publicou. É dicir, había unha concesión definitiva de ainda había un mes, ou algo así, pero faltaban as alegacións tal, e a definitiva se soupo agora. Por eso hai que en 10 días hábiles facelo trámite. Sí. Vale. Entón, a ratificación, entón, se votamos a favor da ratificación e inclusión. Unanimidade. Bien, pois paso a palabra á concelleira de Promoción Económica. Como xa informei en anteriores plenos e comisións, solicitamos unha axuda dentro da primeira convocatoria do programa de axudas para proxectos singulares para a renovación de instalacións de alumeado exterior municipal, e con esa reforma estaríamos falando dun aforro do 88,30%, pasando dun consumo de 357.518 kilovatios a 41.818 kilovatios ao ano. O Concello deberá comunicar, unha vez que se comunicou a resolución definitiva do IDAE da concesión da axuda ao Concello de Fene por un importe de 743.850,08 euros con natureza de préstamo e un prazo de amortización xeral de 10 anos, o Concello deberá comunicar a aceptación da proposta de resolución nun prazo de 10 días hábiles contados dende o seguinte o da súa notificación. O órgano competente para aprobar a proposta do prazo de reposición das cantidades solicitadas a IDAE e o Pleno. Por iso, proponse ao Pleno a aprobación e aceptación da proposta de resolución definitiva pola que se aproba a concesión da axuda. Grazas. Partido Popular? Partido Socialista? Grupo Mixto? Pois pasamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale, apróbase o punto tamén. Pois con isto damos por rematado este pleno extraordinario. Moitas grazas a todos.